Son xa 42 as vítimas confirmadas na traxedia de Adamuz. Durante a tarde, os equipos de emerxencias deron recuperado 4 corpos máis dos vagóns do Albia máis inaccesibles. 13 dos feridos seguen en coidados intensivos, mentres o goberno mantén todas as hipóteses abertas sobre as causas do accidente. A Xunta inviste 80 millóns de euros en construir máis de 400 vivendas de promoción pública na Coruña e Santiago, a máis de 2 residencias xuvenís e 150 alojamentos compartidos. Os estudos de arquitectura poden presentar as súas ideas ata finais de marzo. Accidente de tráfico mortal en Antas de Ulla. Un matrimonio de 82 anos, veciño do concello, faleceu ao saír da vía e colidir co seu coche contra un camión que estaba aparcado. Barállase que o condutor do turismo sufrise unha indisposición ao volante. Boas noites. O número de vítimas no accidente de Adamuz elevase a 42. Esta tarde os equipos de rescate conseguiron recuperar 4 cadáveres. Todos estaban no Albia. Estamos en Córdoba, enviado especial Alberto Mancebo. Sí, efectivamente, Pablo, os arduos traballos de escarceración deron os seus froitos e esta tarde atopaban eses 3 cadáveres que tiñan localizados xa dende onte os bombeiros daqui de Córdoba. Dicían que os podían ver entre os coches do Albia polas fiestras, pero a sorpresa veu despois cando hai unhas horas encontraban un 4º cadáver. Os 4 van ser trasladados ata aquí ao Instituto de Medicina Legal de Córdoba, onde xa hai outros 38 cadáveres. Aquí, fíxense, hai 27 médicos forense traballando arreo 24 horas para identificar a todas as vítimas e que é algo prioritario, poder identificalas para poder darllas ás súas familias. A todo agora identificaron 10 grazas ás pegadas dactilares, ningunha por ADN polo de agora. Iso sí, os familiares que teñen denunciado a desaparición de persoas poden depositar as súas mostras de ADN en 5 puntos repartidos pola xeografía do sur de España, en Sevilla, en Málaga, en Córdoba, tamén en Huelva. E fíxense se é importante esas mostras de ADN que chegan ata aquí tan urxentemente como que veñen en helicóptero, ata aquí, ata Córdoba. Os cans especialistas da Garda Civil rastrexan cada palmo dos vagóns na procura de víctimas. De momento son 42 os cadáveres recuperados. Os últimos 4 estaban no Albia, o tren que quedou en peor estado. Pues confirmar que ha aparecido una 4ª víctima en el Albia, 4ª víctima fallecida que no se ha podido visualizar antes, estaba en los bajos como se preveía. Pero hai 43 denuncias por desaparición, polo que podería quedar aínda unha víctima sen localizar. A comprobalo vai axudar a chegada da maquinaria pesada á zona cero. Ha logrado ya con 2 grúas desplazar el tren de tal manera que se ha logrado por primera vez abrir una vía expedita para que incluso vehículos ya puedan pasar y desplazarse hacia donde está el Albia. De momento xa se practicaron 38 autopsias e hai 10 identificados, todos polas pegadas dactilares. Mentres, as mostras de ADN dos familiares foron trasladadas en helicóptero a Madrid ao Laboratorio de Criminalística da Garda Civil. Ahora, si tal y como llegue, pues empezamos el análisis de esas muestras de esos familiares. Pendentes das familias noite e día está o equipo de psicólogos da Cruz Vermella. Nuestro papel es estar cerca de ellos, pero respetando también su zona vital, su entorno, porque al final las personas que mejor pueden acompañar a estas personas son sus familiares. A cara amable son os feridos que van recibindo a alta. Os máis graves son 9 que están en coidados intensivos. Os reis visitaron o lugar do accidente e tamén se desprazaron á cidade de Córdoba para verse cos feridos, cos seus familiares e cos psicólogos e sanitarios que os atenden. Don Filipe e dona Leticia transmitironlle o cariño de todo un país. Os reis visitaron a zona cero, recibidos polas distintas autoridades e os representantes dos diversos corpos que participan nos labores de rescate. Querían ter, dixo don Filipe, un testemunho persoal de como foi o accidente. Visitaron o centro de mando avanzado e dialogaron cos veciños que acudiron ás víctimas. He explicado nuestra historia, que veníamos de pescar, nos encontramos con las carreteras llenas de policía, de bomberos, de ambulancias y lo seguimos hasta llegar aquí, por lo cual llegamos de los primeros y intentamos hacer todo lo que pudimos, lo que estaba en nuestras manos y ayudamos a bastantes personas. Despois os monarcas desprazáronse a Córdoba. No Centro Cívico Poniente víronse cos familiares das vítimas e os psicólogos e sanitarios que os atenden. Finalmente visitaron o Hospital Universitario Reina Sofía,
onde se atopan a maioría dos feridos. Un país tiene muchas maneras de manifestar su nivel y su fortaleza, y una de ellas, evidentemente, es cómo se atienden las emergencias, cómo se coordinan todos los servicios y cómo las personas se sienten amparadas y protegidas. Citando un xornal, dona Leticia pediu non retirar a mirada. O presidente da Xunta volveu ofrecer o apoio de Galicia pro que faga falta. Alfonso Rueda tamén quixo destacar o comportamento dos partidos políticos, centrados agora no accidente. As forzas políticas neste momento esteamos todas o que creo que hai que estar, que rematar o rescate, auxiliar as víctimas, as que están nos hospitais, e apoiar as súas familias. Chegará, creo que ten que chegar o momento de saber as causas. A Comisión de Accidentes Ferroviarios investiga que puido pasar nese punto fatídico de Adamuz. Atoparon varias roturas nas vías e van trasladar os carrís aos laboratorios en Madrid. Os expertos localizaron varias roturas na vía e cren saber cal foi a primeira. Mandaron levar os carrís para os laboratorios que a CIAF ten en Madrid para determinar se foi iso a causa do accidente ou se romperon precisamente por culpa do sinistro. Incluso si fuera primero la rotura de carril, también habría que averiguar por qué rompe un carril de acero macizo. Os investigadores tamén pediron levar a rodadura do tren Irio pro seu taller. Queren saber por que descarrilou a partir do sexto vagón. Todas las hipótesis están abiertas. Pero en todo caso, di o Goberno, as causas son técnicas. Nunca se ha barajado la posibilidad del sabotaje. O Goberno insiste en que as vías foron renovadas en maio e que as incidencias reportadas nos últimos meses non teñen ningunha relación co accidente. Las incidencias que han tenido lugar son incidencias, vamos a decir, habituales en el funcionamiento, perfectamente solventadas. Agora, din, toca investigar con rigor sen precipitarse. Hay que esperar, ¿no? Porque esto probablemente nos va a dar alguna sorpresa, ¿no? Lo que haya pasado ahí. Os investigadores pediron ao Adif todos os rexistros de circulación dos 2 días previos ao accidente. Tamén inspeccionarán as rodaduras dos trens que pasaron por Adamuz ese mesmo día e extraerán ademais os datos das caixas negras dos 2 trens. Esta tarde coñecemos que o Goberno limitará a 160 km por hora a velocidade nun tramo de 150 km do traxecto entre Madrid e Barcelona, no que ata agora estaba permitido circular a 300 km por hora. A restricción aplícase por mor das vibracións dos trens no percorrido e que foran denunciadas polos maquinistas en varias ocasións nos últimos meses. Galicia dá novos pasos para aumentar o parque de vivenda pública. A Xunta vai investir 80 millóns de euros en construir en Santiago e na Coruña máis de 400 pisos de promoción pública, 2 residencias xuvenís e 150 aloxamentos compartidos. Dende hoxe ata finais de marzo está aberto o prazo para que os estudos de arquitectura presenten ideas para construir 244 pisos de promoción pública en Santiago e 168 na Coruña, 150 aloxamentos compartidos na Coruña e 2 residencias xuvenís con 150 prazas en cada cidade. Unha iniciativa que aplaude a universidade. Sabemos que cumpre unha función esencial para que poidamos seguir tratando de atraer estudantes a nosa universidade. Na Coruña construiránse no campus universitario del Viña. No caso de Santiago, na parcela de Salgueiriños, a carón da Xunta, que está sendo usada de aparcadoiro. Alfonso Rueda explica que esta obra é posible grazas a unha modificación legal que entrou en vigor o día 1 sobre o uso dos solos destinados a servizos públicos. Cambiando a utilidade que ten ahora mismo se poida destinar a vivenda. Todas son importantes, pero creo que todos estaremos de acordo en que neste momento, si é posible facelo, antes non era posible, ahora con modificación promovida pola Xunta de Galicia, si é posible neste chan dotacional poder construir vivenda é unha oportunidade e temos que aproveitala. A Xunta investirá máis de 80 millóns de euros nestes 2 novos espazos residenciais. Era un problema que parecía enquistado, pero xa hai acordo entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias para aumentar o financiamento do Servizo de Axuda no Fogar, que atende máis de 20.000 dependentes en Galicia. A Consellería de Política Social comprometeuse a incrementar a achega a este servizo que ofrecen os concellos nun 50%. Será un aumento gradual durante os próximos 3 anos.
un incremento progresivo do 50% e que deixa moi claro o compromiso de toda a Xunta de Galicia con todos os dependentes da nosa comunidade. Seguimos e seguiremos sempre reclamando que o Goberno central cumpla coa Lei de Dependencia e financie o 50% da factura de todos os dependentes de Galicia. O PSOE admitiu a trámite unha denuncia contra o secretario xeral dos socialistas galegos e a súa número 2. Segundo informa a xornal ABC, José Ramón Gómez Besteiro e Lara Méndez foron denunciados por un militante de Santiago que os acusa de non activar o protocolo de acoso sexual tras a denuncia contra José Tomé. Os socialistas galegos non acudiron esta mañá á conferencia de prensa da Xunta de Voceiros do Parlamento. Dixeron que por estar España de loito. Desde o Grupo Popular lamentaron esa ausencia. Manifestar a nosa sorpresa porque hoxe os socialistas galegos non tiveran aproveitado esta habitual rolda de prensa pois para informar sobre esa admisión a trámite por parte de Ferraz dunha acusación contra o seu secretario xeral, o señor Gómez Besteiro, e contra a súa secretaria, a señora Méndez. E outro problema máis para o PSDG, unha concelleira do Grupo de Goberno de Lugo deuse de baixa no partido por discrepancias ca dirección. María Reigosa mantén a acta e pode tumbar votacións porque sen ela PSOE e BNG perden a maioría absoluta. Asuntos que nos afectan ao peto. Se utilizan bombona de butano na casa, atención porque hoxe sube o prezo. Encarece algo menos do 1% e queda en 15,58 € por bombona. Unha suba que chega en pleno inverno. 8 millóns de fogares en España utilizan o butano para quentarse ou para cociñar. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, e a conselleira do Mar, Marta Villaverde, participaron na Conferencia Sectorial de Pesca e de Agricultura e no Consello Consultivo de Política Agrícola e Política Pesqueira para Asuntos Comunitarios que se celebrou esta tarde. Unha reunión telemática en que lle trasladaron ao ministro Planas as preocupacións de ambos sectores. Pedíronlle que defendan Europa os intereses do sector primario español. Que ningún produto que entre en España teña unhas condicións inferiores ás que teñen os producidos aquí. É dicir, que cumpran as mesmas exixencias que teñen que cumplir os nosos agricultores e gandeiros. O ministro se comprometa a defender os intereses da nosa cadena marindustria na Unión Europea e que traballe e, digamos, defenda as nosas industrias e que exija o cumprimento do acordo que temos de comercio con Marrocos, que ten a Unión Europea, e que lle exija o cumprimento dos acordos. Un sector primario que continúa cas súas protestas no noso país, imaxes que se repiten en toda Europa e que se centralizaron hoxe en Estrasburgo, onde milleiros de agricultores protestaron ante o Parlamento Europeo. Piden aos eurodeputados que rexeiten na votación prevista para mañá, María. Si, mañá a Eurocámara deberá decidir se leva o acordo co Mercosur ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea para revisar a súa legalidade, un paso que atrasaría a súa ratificación, e iso é o que queren o que reclamaron hoxe milleiros de agricultores de ata 15 países concentrados ás portas do Parlamento na súa sede en Estrasburgo. Denuncian que o pacto permitiría a entrada de produtos de Sudamérica sen as mesmas exixencias sanitarias, ambientais e laborais que Europa lles impón a eles, o que consideran competencia desleal e unha ameaza para un sector xa moi castigado. Da política nacional, a exmuller de Coldo García declarou esta mañá na Audiencia Nacional dentro da investigación pola compra de máscaras durante a pandemia. Patricia Uriz solicitara o arquivo da causa, pero o xuiz Ismael Moreno rexeitouno. Cree que existen indicios razonables dun presunto delito de branqueo de capitais. Nas conversas recollidas pola UCO, a exmuller de Ábalos falaba de entregas de cartos en efectivo e empregaban unha linguaxe específica referíndose a folios ou chistorras. En Extremadura teñen xa presidente do Parlamento Autonómico, Manuel Naharro, o líder do PP en Badaxoz. Escollérono en segunda votación e cos únicos votos a favor do Partido Popular. Vox presenta outro candidato, o que confirma o difícil entendemento entre os dous partidos nas negociacións pro goberno autonómico. Estamos de novo en Galicia. Un accidente de tráfico en Antas de Ulla costoulle a vida a un matrimonio. Chocaron co seu coche cun camión que estaba aparcado, Alejandro.
Sí, efectivamente, como ti ben indicabas, Pablo, nese coche viaxaba un matrimonio de 82 anos, ambos os dous veciños desta localidade. O coche saíuse da vía a toda velocidade e bateu frontalmente contra un camión que estaba aparcado nunha das beiras desta estrada. Unha das principais hipóteses que se baralla agora mesmo é que o home que ia ao volante sufriu unha indisposición. O impacto foi tan violento que os dous corpos tiveron que ser escarcerados polos servizos de emerxencia. E vexan onde acabou o coche neste outro accidente, no salón dunha casa. Ocorreu contra o mediodía en Vigo. O propietario da vivenda quedou ferido e tivo que ser trasladado a un centro hospitalario, pero, visto o aparatoso que foi, puido ser peor. Descoñécense aínda as causas deste suceso. Estamos de novo en Córdoba, onde as autoridades traballan na identificación das vítimas do accidente de tren. Entre elas, a traxedia cebouse cunha familia. Alberto, faleceron 4 dos seus membros. Sí, é unha historia que está dando a volta ao mundo, malia a dramático da historia. Trátase dunha nena de 6 anos que a Garda Civil atopou a noite do domingo merodeando entre as vías. Ela saiu polo seu propio pé dun dos trens. Estaba perfectamente, só tiña unha pequena ferida na cabeza. Pero o drama desta nena de 6 anos é que perdeu o seu pai, a súa nai, o seu irmán e tamén o seu curmán neste accidente ferroviario histórico. Viñan de Madrid, de ver precisamente un partido do Real Madrid que era un agasallo de reis que acabou en traxedia absoluta. Afortunadamente, esta nena aínda lle queda familia e a súa propia avoa veu ata aquí, ata Córdoba, recollela. Mentres, na súa vila natal, en Puntombría, en Huelva, xa declararon 3 días de luito pola morte da súa familia. As súas fotos foron das difundidas polas redes sociais para pedir axuda na súa busca. 4 membros dunha mesma familia de Puente Umbría, residentes en Aljaraque. 24 horas despois confirmaba o falecemento. Sí, había siempre la esperanza, ¿no?, de que pudieran todavía vivir, pero parece ser que los 4 miembros han muerto, han fallecido. Regresaban de ver o partido entre o Real Madrid e o Levante, un regalo de reis que rematou en traxedia. Só sobreviviu a filla de 6 anos. Localizouna a Garda Civil deambulando pola vía chea de frío. Lograra sair do tren polos seus propios medios e prácticamente ilesa. Que tiene 6 años, que por lo visto pudo salir por una ventana, no sé, con ayuda o sin ayuda. En Punta Umbría, en Aljaraque, decretaron 3 días de loito. Esto es demasiado, esto es una cosa que no se la esperaba nadie. La verdad que fatal, yo me he enterado y no tenía mucha relación, pero fatal, la verdad, estoy ahora mismo hasta con ansiedad, todavía no me lo creo. Eso es duro, duro de verdad, para la gente del pueblo, una familia. Es durísimo, vamos, a mí me ha impactado y me ha dejado frito. En Punta Umbría confirmouse outro falecido de 50 anos e hai un desaparecido. En Xirona buscan un home desaparecido tras ser arrastrado co seu vehículo. A borrasca Francis deixa choivas abundantes en Cataluña que están provocando inundacións e perigo de rebordamentos dos ríos que están cos seus leitos en máximos. Tamén precaución aquí, toda a costa galega está en aviso laranxa por temporal, con ondas de ata 6 metros e chuvias persistentes na franxa atlántica, e tamén no interior da Coruña e de Pontevedra. E ollo, porque para mañá mantense activado o activo laranxa e pasa a vermello a partir das 9 da noite na costa da Coruña. A Xunta suspendeu todas as actividades deportivas no mar e lembran a importancia de non achegarse a espigóns, rompentes ou paseos marítimos. A Autoridade Portuaria de Vigo iniciou, como ven, os traballos de recuperación do buque María Francisca, o barco que se viu sorprendido por un forte temporal ao sur de Aveiro, en Portugal, o que provocara un corremento de parte da súa carga. Agora chegou o momento da recolocación e retirada dos contedores danados nunha operativa técnica de alta precisión. Arquivada a causa pola vertedura de granulado do buque Toconao de 2023 ao concluir que non existiu delito penal. Os informes técnicos descartan toxicidade das bolas de plástico e danos ambientais significativos, polo que a investigación queda pechada. A xuíza de primeira instancia considera probado que a perda dos contedores foi accidental, causada polas fortes ondas e que se cumpriron os protocolos de carga. Contra o auto cabe recurso ante a Audiencia Provincial. Máis asuntos, neste caso unha vaca que é noticia porque é a primeira coñecida que usa ferramentas. Verónica, que se chama collo cepillo para rañar o lombo.
Que as vacas gozan rañando o corpo non é segredo ningún. Teñen ese vicio relaxante e buscan a maneira de satisfacelo. Temos algúns prados onde a codia das árbores está noutro ton distinto á altura do lombo da vaca, porque é aí onde se rañan. Pero, ademais, as vacas son moi flexibles. Rañan as orellas ca pata de atrás. Pero o que nunca viron é método como o que usa Verónica. Esta vaca austríaca é quen de rañarse a pracer usando un cepillo. Suxeitao coa boca e refrégase cos fíos nas zonas de pel grosa como o lombo. Pero se o que quere rañar zonas máis delicadas, vira o cepillo e utiliza o mango, que é liso. O caso é que demostrou que sabe usar unha ferramenta. É unha habilidade nunca vista que apunta ao intelixentes que son as vacas. Sí que é sorpresivo como é capaz de coller ese cepillo, como entende para que ten que usalo, pero nos aquí na granxa temos visto vacas abrir cancelas coa lingua ou moitas vacas que dan aberto a presa da comedeira cun corno. Ela chamou primeiro a atención porque escollía xestas ou polas caídas para rañarse dependendo da zona que lle picara. E iso sí que o fan as nosas. Escollen esa árbore, sea pois un pinar, un castiñeiro, un carballo, para que teñen diferentes tipos de rugosidade, ou incluso plantas, como poden ser xestas, ou toxos, ou carqueixas, para que, dependendo dese grado de dureza, adaptalo ás súas necesidades. É dicir, en Galicia son vacas moi listas. Así que igual está por descubrir a Verónica do país. Levamos xa un mes de inverno polo que nos encontramos nunha época idónea para transplantar árbores froiteiras ou para podalas. Ademais, é tempo de plantar arbustos de froito e de preparar sementeiros para diversas verduras como os chícharos ou as cebolas. Maceiras, pereiras, cerdeiras e outras árbores froiteiras agardan os viveiros de todo o país para ser transplantadas por estas datas. O mesmo ocorre cos cítricos, en especial na costa, ou cos arbustos de froito, como as vides, os kiwis ou os arandos. Ahora neste tempo pódense plantar calquer árbore fruteira, sobre todo a raíz desnuda, porque estamos no tempo da plantación delas, porque vai mellor que as de maceta, ahora a raíz desnuda, neste tempo, no inverno. E non lle afecta nin o frío, nin lle afecta nada. E prenden mellor. Tamén é tempo de poda destas árbores. Que non o fixera na última lúa minguante poda agardar ata a seguinte, co fin de que as polas non medren demasiado. Doutra banda, na horta podense plantar verduras de inverno, como allos ou porros, mentres que as sementes de algunhas hortalizas xa se poden preparar nos sementeiros. Directamente podes plantar o allo, podes plantar o repolo, a leituga, a cebola, o puerro, o brécolo, a coliflor, sin ser sementeira, xa directamente. E para a semilla podes meter o guisante, o tirabeque, a cebola. Tocante aos invernadoiros, tamén se poden plantar leitugas, coliflor ou brócoli. Para outras hortalizas, como o pemento ou o tomate, aínda haberá que agardar ata a primavera. Pechamos unha xornada francamente triste para os compañeiros da Televisión de Galicia e da Radio Galega. Deixounos a nosa compañeira Mabel Montes, con máis de 25 anos de servizo nos informativos da CESAGA. Sempre será recordada por ese estilo tan seu de contar o tempo. Co seu recordo marchamos. Ata mañá. Delgadiña, da cintura como a palla do centeo. Mabel do que máis disfrutaba era do uso do riquísimo léxico que ten o galego para falar do tempo. Ballón, chaparrada, solleiro. O sábado rózanos apenas unha fronte que deixaría sobre todo nubes e algunha orballada. Chegou ao departamento despois de pasar por varios espazos do servizo de informativos. Únese no 2012 a Ana Celia, Noelia e Diego. O seu traballo destaca polo rigor e a proximidade. Seguiremos con tempo anticiclónico, con ceo azul. Licenciada na promoción de 98, chega de prácticas a TVG. Unha das primeiras paradas é o Galicia Noticias, unha especie de máster da profesión, onde percorre cañeiras, aldeas e parroquias, dándolles voz aos veciños nos seus problemas cotiáns. Xa daquela destaca por un estilo propio e por un gusto exquisito no emprego da nosa lingua. Na Escola Infantil Raiola o vencellamento co galego vai máis alá do nome. Mabel traballaba cunha mirada propia e precisa, sempre dende un pensamento de país, da xente. Na última etapa pasa a formar parte da redacción da Radio Galega. No seu programa Atmosféricos achegaba reflexión aos temas do tempo, cunha calidade exquisita. Volverá a deixar unha xornada ou polo menos unhas horas centrais do día cálidas.
Mabel Montes déixanos unha profunda tristeza aos seus compañeiros e amigos, pero tamén un sentimento de orgullo pola fortuna de poder compartir tanto. Pasen feliz noite. Adeus.